María, as letras galegas en caricatura, de 1963 a este ano, 2020. Efectivamente. Este ano pasou un pouco desapercibido, estas letras galegas foron así un pouco... Virtuais, sí. Foron virtuais. Non deixaron de facer cousas, sempre sí, teñamos bueno. Algo na web, pero bueno, o que sí, son non os actos... Mesmo, efectivamente, non son que, os mesmos, tal, bueno, é verdade, pues, sí. Héctor Picallo é un escritor e ilustrador galego. En realidade, el rematou os estudios de Enxeñería Técnica Naval, en Ferrol, pero as súas inclinacións ao final foron por outro lado. Pola caricatura, pelos dibuxos, sí. Debuxa ben e interésase moito, gran defensor pois, do patrimonio cultural galego, do patrimonio artístico galego, escribe en revistas de investigación, tamén alrededor da memoria histórica, bueno, todo o que teña que ver co patrimonio galego, sexa artístico, sexa cultural, el sempre está aí, non? E pouco a pouco pois foi facendo caricaturas de todos os autores aos que se dedicaron as letras galegas, desde o ano 63, que empezou con Rosalía, hasta este 2020 con Carballo Calero. A mí gusta moito unha cousa. E lo que fai é coller pois un autor, mira, que abrimos, Marcial Valladares, pois mira. Fai a caricatura del, pon as obras destacadas, cando naceu, cando faleceu, un texto del, neste caso Marcial Valladares, pois mira, puxo un texto de Maxina ou a filla Espuria, unha pequena biografía, e aquí ao final pon Ars Memoriae. E el o que fai é explicar esa caricatura, porque el pon na caricatura pois cousas relacionadas con ese autor, pero relacionadas, pois eu que sei, imagínate, pois Castelao, aquí ao lado dibuxa unha estela galaico-romana, que foi unha peza arqueolóxica que Castelao descubriu na estrada, entón, que se conserva actualmente no Museo de Pontevedra. Entón, digamos que fai, mira, un ollo de vidro, memorias dun esquelete, mete algún dibuxo relacionado pois, con obras ou coa vida dele. Do autor. Eu que sei, Ángel Fole, por exemplo, pois leva un candil na man, sabes? Aludo Candil, é unha das súas obras fundamentais. Non? A verdade é que pareceme moi interesante porque non había nada que adicase a cada autor. E a súa característica máis resaltable, todo, digamos. Efectivamente, ¿no? Xa non só o que é a caricatura en sí, sino si podemos facer eso, un cachiño do texto, unha pequena biografía, resañar as súas esa caricatura, obras, ¿no? Efectivamente. Bueno, creo que é moi visual, é un libro moi visual, sobre todo eso polas caricaturas, moi ben dibuixado, moi ben estruturado, e ademais eso, nun solo libro temos moita historia de todos estes personaxes que foron homenaxeados o Día das Letras Galegas, pois para todos. Isto sí que non é os nenos podemos ler e nós podemos nos enterar ou refrescar a memoria con moitas cousas de todos estes autores tan destacados da literatura e da cultura galega. Pois xa saben, As Letras Galegas en Caricatura, de 1963 a 2020.